Benvidos a Tanto Gusto. Hoxe achegámonos de novo a Pepe Payá e Pepe, eu solamente podo dicir despois de Tanto Gusto, empanada. Empanada. Empanada feita na casa. Feita na casa. Feita aquí, sí. Facedes aquí empanada. Aquí facémosla, non, sí. Pedela en carta ou é algo que facedes as veces para o menú do día? Non, son cousas que facemos así habitualmente, pois menús do día, normalmente. Según vexamos que produtos temos de mercado, pois vámoslo facendo. Esta de que é? Esta é de zamburiñas. Empanada de zamburiñas, con moita verdura. Sempre, sempre moita verdura e zamburiña. Unha empanada sempre... Unha zarajallada, non? Ou zarajallada. Sí, a zarajallada. Na zona de abaixo de... O sea, na Ría de Arousa, chamamos zarajallada. Zarajallada. Bueno, entón, isto é empanada de zamburiñas, que tedes habitualmente no menú do día. Sí, normalmente unha vez a semana suele estar, suele aparecer, normalmente. Sobre todo sempre acompañando, pois, iso, un peixe, como neste caso, unha dorada. Isto é un exemplo dun menú do día. Dun menú, sí. Isto sería máis ou menos un menú do día. Un menú do día. Entón, sería, bueno, un señor menú, Un señor menú, porque leva unha boa ración de empanada, e despois leva unha dourada, como feito ao forno. Ao forno, cunha pataca panadeira, e despois, de acontecemento, cunha ensalada. Unha ensaladinha. Unha ensaladinha con un pouco de fruta. E isto estaba en canto. 12 euros, o menú está cegado en 12 euros, con unha copiña de viño, máis aparte un postre que facemos nos casero, que pode ser tanto unha tarta de queixo, unha bola de xelado de bico, que son feitos aquí en Galicia, ou tamén unha filloa feita por nós, rechea de nata con plátano, ou algunha fruta en especial. Pero está estupendo. Home, está dentro unha cousa razonable. 12 euros é o que costa o menú de luns a venres. De luns a venres. Porque vos non pechades. Solamente pechades un cachiño aí o domingo, non? O domingo pola tarde, sí, pero descanso o persoal. Bueno, que nada. Sí, bueno, a ver, o persoal descansa o tempo que lle corresponde, pero un pouco tamén para que descansen todos. Todos en general, O domingo pola tarde. E despois, todos os días, abrides... De 10 da mañan a 12 da noite. De, sí, con din continuo. O menú solamente ao mediodía. Sí, solo ao mediodía. É un menú de 12 euros. Ten un primeiro, neste caso hoxe, ten esta empanada, e de segundo unha dourada. Había aquelo de medio menú, eso xa non o tedes? Sí, sí, seguimos que a xente que, bueno, que ten que seguir continuando traballando pola tarde ou facendo algunhas xestións, pois eso, que ten que comer un plato solo, pois sí. Ten a opción de escoller calquera dos dous. A calquer momento, claro, sin problema ningún. Isto sería un plato, eu polo menos na miña casa no día a día. Isto sería un plato, non un platazo, un platazo. Imos probar a empanada de zamburiñas. O cal, facedes empanada todos os días. Eu, sinceramente, eu, por min, collería parte do corroso que é a que máis me gusta. Normalmente é a que máis gusta. Pero, claro, é máis complicada de poñarse a comer, non vou estar aquí rillando no... Que maravilla, que maravilla esta... A mí as cousas con masa e as masas ben feitas non se debe perder o de facer as masas. Ben cheiña, a empanada. E facedes claro todo aquí na... Sí, nos facemos todo o que facemos aquí de comer no menú e sempre todo feito daqui, feito da casa, todo. Delicioso. Moitas gracias. Riquísima, esa empanada de zamburiñas de toda a vida, da casa, ben rica. Porque perdimos a perspectiva da zamburiña, porque últimamente, como moitas veces o que comemos é zamburiña de lata, e sempre vende salsa de vieira, perdimoslle a perspectiva do sabor da zamburiña. Da zamburiña, sí. A ver, a zamburiña é un produto que nos leva moito traballo, porque, aparte de despois de collela, pois hai que limpiarla, preparala todo... deixala un par de días, o sea, polo menos un día dunha noite para outro para poder facer a empanada, vamos. Ah, sí, porque para que perda a area ou algo así. Para que perda a area toda, claro, para que nos quede toda a area limpia. Está tan boa que neste cacho, o que ten, que é un cachiño de nada, ten verdura, é... Está deliciosa, Pepe. Ahora que chega máis o tempo de verán, como está cambiando o menú? Pois iso, estamos indo un poquinho máis dirección a unha cousa máis fresca, non? Estamos intentando, pois iso, irnos un poquinho... Ensaladas con froitas, cousas destas, e despois así algún menú un poquinho moito máis lixeiro. Estamos intentando, pois iso, salirnos un poquinho do que é a cociña tradicional, non?
salir un poquinho e ir un poquinho o tema de temporada. Frutas, se non son aqueles espaguetis carbonara ou boloñesa, que son máis de inverno, que agradece. Inverno, sí. Ahora estamos intentando eso, sacar cosas frescas, ensaladillas, saladas, después combinados feitos con yogures, claro. Ensaladas de yogur, algo de noz, cosas así. Claro, cociñas un poquillo más liseiras, más liseiras, claro. Sí. Para este tiempo, pues claro, que a gente ya apetezca más. Es un poquillo más su tema, sí, que, sí. No, que no ir tanto a cazola. Y pues digamos. Para poñer o bikini, para poñer las camisetas, que claro, bueno. Inverno más agradecido, todo. Sí. Disimularse máis, pero no branxa hai que cuidar hai que cuidarse un poquinho máis. Tamén se digo, se estas alturas poste con historias de réxime, mal vamos. Mal vamos, sí. Porque xa non, hai, xa non hai moito que no, pa, adelgazar. Quedarnos pouco tempo, quedarnos moi pouco tempo. Falemos da carta, sí. Da maravillosa carta que tedes aquí en casa Pepe. Digo, Pepe pa allá, sí. Sempre, que sempre é inevitable. Estamos dous, casa Pepe está un poquinho máis arriba, pero Pepe pa allá está en Cardenal pa allá, número 8. Baixo. Baixo, ben, pero polo menos o número sí que me acordei ben, número 8 baixo. A diferencia que outro un sitio máis de tapas, de viños, tostas, embutidos, queixos, e isto xa é unha cociña onde elaboran este tipo de pratos, como hoxe, esta maravillosa empanada de zamburiñas que eu estou desexando darlle, meter yo dente o corrosco, ou esta dourada feita ao forno con patata panadeira e unha ensalada con algo de froita, que isto é un menú do día, que é un menú do día de 12 euros, 6,50 medio menú. 6,50 medio menú. Aí estaba os 50 que te confundían aí, sí. Pero, aparte disto, teñen unha carta magnífica. Ainda, mira, vou ser sincero, viñamos para aquí para gravar o programa e me di unha compañera de traballo a ver se che poñen os langostinos crujientes, e digo, xa os comín, e digo, tío, como os coñeces, porque foi outro día, non xa hai certas cousas que xa... Sí, xa a xente vai asociando xa ao local, xa o tema dos embutidos, dos crocantes, as croquetas tamén xa está asociando bastante. Os langostinos tiñan unha salsa de curry, era? De curry, sí. Estaban deliciosos. Unha salsinha de curry que lle dá ese toquecinho picante, lle dá esa chispa que lle dá despois ao langostino, non? Co seu crujiente. A verdad que se están gustando moito. As croquetinhas que facemos nós, que ainda me di unha vez a xente, non, é que as croquetas son un pouco pequenas. Claro que as croquetas son pequenas porque nós non queremos masa, nós queremos que un embutido, claro, que un embutido sepa o que estás comendo nese momento. Pois nada, por iso a croqueta é pequena, xa nada. Pero as croquetas é un mundo, bueno, as croquetas se podría facer tantos estudos, porque si é certo que hai locais que apostades por unha croquetinha pequena, hai outros locais que apostan por unha croqueta máis grande. Diferente. E ao final é simplemente unha cuestión de aposta, de imaxe, porque se está ben feita, a croqueta está igual de boa, grande ou pequena, pero ten que estar ben feita. Ten que estar ben feita. Porque non pode ser un mazacote. Claro, que o problema de moitas cousas é iso. Claro. Se é moi mazacote, faise moi pesada. Claro. Chega un momento que non sabe nada, só sabe a masa. Non pode ser un mazacote, iso sí que non... Claro, é o único problema. Non pode ser. As croquetas son de xamón, non? Son de xamón, sí, justamente. Que, bueno, o mellor agora, caro brao, pois intentaremos a facer algo de peixe con elas. Seguramente, pois, o mellor algún langostino, o mellor... Estamos mirando, pois, o mellor con alguna zamburiña tamén. Facer alguna cousinha diferente. E, bueno, mellor tamén metemos así, xa tirando a finales de agosto, principios de setembro, pois eso, pois alguna con chicharrón, xa, alguna cousa auténtica daqui da zona da Praza Abastos. Mira, o sea, unha croqueta de chicharrón nunca comín, pero debe ser a cousa máis deliciosa. Pois, eu recomendo que a probes. Delicioso, claro, non, virei peregrinando, eu vou vir peregrinando a Pepe Palla, Cardenal Palla número 8 baixo, para probar esas croquetas de chicharrón, pero que ainda se van facer de rogar. Ti falabas da Praza de Abastos, porque vos tedes moito, bueno, primeiro estades moi preto da Praza de Abastos, tedes moito contacto ca Praza. Sí, non sei, normalmente... A Praza marca moito este tipo de menús. Ah, sí, marca-nos todo, a nosa Praza marca-nos todo, que o tema de menú marca-nos todo. Se hai os martes e sobres sempre temos o peixe, os luns, mércoles e viernes sempre temos algo de carne, que é o... Bueno, os platos principales que temos normalmente. Bueno, que realmente o luns tampouco é un día moi de peixe na praza. No, digamos que moito de peixe non é. Moito de peixe non é. Esta é unha dourada, é unha señora dourada, é unha boa ración. Unha dourada feita no forno, unha pataquiña panadeira, que é unha maravilla porque a pataquiña panadeira colle todo o sabor do peixe. E, a verdade, este é un segundo ou único plato.
magnífico. Qué rica esta patata. Qué rica esta dorada. Pero qué rica esta patata. Sí, la patata está así un poco dulce. Tiene algo especial, que no sé yo qué, pero que está... Dulce, está en su mejor tiempo, digamos. O tempo que a pataca es boa. Será sí, también eso, claro. También, puede ser. Deliciosa, ¿eh? A pataca está deliciosa. Muy, muy rica. Y esto, decimos, no es nada especial. Esto es un menú... Sí, un menú de diario que hacemos nos aquí. Que no tenga así mucha cosa, mucha elaboración especial. Que nos confiamos en que, claro, el producto sea fresco, sea do día... Este, a ver, que estén los puntos. Muy bon. Claro, que estén, aparte que estén los puntos. Embutidos. Traídos de Salamanca, era, Salamanca, ¿no? Totalmente. Igual que las carrilleras. Las carrilleras también. Efectivamente. Hamburguesas. Hamburguesas, y ahora empezamos a tener también unas chuletillas de cordero. También. Qué bueno, bon. chuletas de cordero, más bien. Chuletillas, no, chuletas de cordero. ¿Cuál es la diferencia? Ah, o tempo do animal. As chuletas son un poquinho máis grandes, teñen máis carne, son diferentes, non é o mesmo como un animal moito máis pequeno, só claro. O tempo de leite, este por exemplo come algo máis de pienso, digamos. Claro, e como as preparades as chuletas? Bueno, simplemente marcadas, na plancha, marcadas na plancha e sacámolas. Nada, unha gotilla de ajo, ou sea, de ajo, perdón, de aceite, e de ajo, listo. Pero tamén tiñades un variado, non? Era de unha parrillada de carnes. Unha parrillada de pluma... Pluma, secreto, cordón, después le va todo siempre una pataca panadera. Nada, voy a acompañar con una ensalada. Vos, eso, apostades por los productos. Si ponedes dourada, y después la mejor dourada que te des una cociña. Sí, o que nos traen, o que nos traen aquí claro. En la plaza de Abastos, o que trabajamos con él. No después, formulades muy bien, o ustedes muy bien equilibrado, ese punto de cosas de fuera, ¿no? Como los embutidos. Con cosas de aquí, no renunciades, ¿no? No renunciamos, por ejemplo, los nuestros queixos, o queso de Cebreiro, o queso de San Simón, nuestras tostas, profundímoslas siempre con nuestros queixos. Después tenemos algunas ensaladas que también las hacemos. Claro, es que son un crimen cuando de repente tienes una tosta deliciosa, ¿no? Una tosta, pues, no sé, de chicharrón. Sí. Y con queixo, donde fundes, es un queixo de, bueno, de... Sí. De barra, de brico y tal, sí. Pues digamos que no es la mejor opción que pero podemos acabas hacer. De matarlo, pero, claro, o sea... Sí, por eso te digo, hay muchas cosas como los quesos, el queso de Cebreiro, queso de San Simón, o siempre o tetilla, claro, o sea, sí, sí. Simplemente están espectaculares. Claro. Y entonces vos fundides siempre, ¿qué tostas tedes aquí? Porque sí que pues identificamos tenemos... más esas tostas con Casa Pepe, pero Pepe Palla también tiene nos carta. Tenemos alguna de compota con mazán, foie. Cordón ibérico, por ejemplo, tenemos otra de pulpo con queso fundido de San Simón da Costa. Mi madriña. Después eso pues te es un shiitake. Voy a decir una cosa, queda grabado. Esta ya me faraches de la de, a de polvo con San Simón, en un capucheches, Esto habrá que traerla. Hay que dejarlo ahí de desafío. Hay que traerla y ponerla un diálogo para que se vea. Que conste, a ver, esta empanada de hoy, esta empanada de zamburiñas, que un auténtico luxo. Porque, puedo ensinarla, aquí está, ben cheiña de zamburiñas. Esta dourada con pataca panadeira y ensalada con algo de froita está delicioso. Este era un ejemplo de un menú que se completa, insistimos, con una copa de auga, viño, refresco, o que queiran, un postre caseiro, que puede ser, por ejemplo, una tarta de queixo, un xeado, pero un xeado galego. Sí, y todo eso son 12 euros, sea metade, sea un prato solamente, son 6,50. Aquí, en Pepe Pallá, Cardenal Pallá, número 8, baixo. O mejor siempre que vengan, mirar la carta. Ah, hay una cosa, no renuncian a ese clásico de Casa Pepe, que cuando ves, se tomas algo, poñenche. O embutidiño no bocadillo de pan, a pulguiña, los trociños de queixo, un poco de froitos secos que como, siempre. Sí, es como un... clásico, imitado a tasa ciudades, pero sí. Que a orixe, por lo menos a miña orixe sentimental está en Casa Pepe. En Casa Pepe, sí, eso empezó en Casa Pepe desde aquella. Pepe, riquísimo. Muchas gracias. De calidad, caseiro. Que sí. Supongo que también es algo que buscas. Que se está buscando, sí. Que sea una cosa que no sea tan comercial, digamos, ¿no? Una cosa que puedas comer tranquilamente, disfrutar eso de un primero o de un segundo, que
pueda ser asequible para todos los bolsillos. Y que una empanada de zamburiñas de primero en un menú, eso es calidad, ¿eh? Tanto gusto, Pepe. Tanto gusto.